Os usuarios da Biblioteca do Campus non entenden por que se pecha esa instalación. Din que dentro cumplen todas as medidas e que se trata dun servizo moi necesario. Pois aí dentro danos un carné e temos un código. Con ese código danos un número de sitio. Hai respetas as separacións, hai gel para limpiar as maus, hai todas as medidas correctas. Non estou de acordo de que cerren a biblioteca porque al final ali vas a estudiar, cúmplese ben as restriccións e é unha forma tamén de despejar a mente. Unha oposición non é fácil e polo menos aí pois salimos do noso ámbito da casa e cúmplese perfectamente as restriccións, polo menos nesta biblioteca. Entenden o peche das clases e critican que se estén facendo agora mesmo exames de tipo presencial. Pois pareceme fatal porque cerraron as novas medidas dicen que vai pechar a universidade e non entendo por que temos que irnos facer os exámenes presenciales cando nos xuntamos 100 personas nunha clase e que non me parece normal. A miña impresión é que, pese a que estamos nunha situación complicada, unha situación difícil, eu creo que sería necesario o peche das universidades presenciais. A Universidade de Vigo, por exemplo, sigue mantendo os exámenes finais presenciais, porque eu ata o xoves teño exámenes na universidade. Pareceme unha medida un pouco errada nese aspecto. Xuntámonos igual 100 alumnos nun mesmo pasillo, nunha mesma área, sin ventilar, sin separación. Pese a que dentro da aula, no momento do exame, sí que hai distancia, antes non. Vexo necesario o de ter sistemas online, porque non os temos moi modernos, quizás chegan a colapsar, pero, bueno, sí vexo necesario que se acabe a presencialidade mínimo, pois estes meses que coa incidencia de contaxios que hai, fai falta. Tivemos fai 2 horas. Sí, presenciais, das distancias, en fin, daquela maneira. Pídenlle aos responsables que se cuestionen outras alternativas. Sé que é un tema complicado, pero está mal feito. Hai demasiada xente nas aulas e, sobre todo, antes de empezar os exames, xúntase moita xente nos pasillos e non é viable. Entendo que é complicado, pero non estás arriscando a saúde de ninguén. Entón, pois, creo que todo o mundo preferiría.